atopamos estaba dedicado aos lagares. Aquí obtíñase mosto a partir da uva. Durante a época da vendimia, toda a comarca abastecía de uva a estas modernas prensas, como se dunha fábrica se tratase. Non deixaban de chegar aos carrixóns para deixar os seus culeiros cheos de uva. Baixo o control do monacato, todo o proceso seguía unha serie de recomendacións e boas prácticas